Panorama, panorama, Lito panorama, panorama, Lito panorama. Querido Lito. Oye. Diego Moreira, Déjame ver la cara. Por favor. Creo que... Quédate. Oye, mirad unha cousa. Ver a Lito emocionado é difícil, pero conseguímolo. A verdad que é complicado, pero... Ostras, vaya temazo, Vaya temazo. Vou a prometer esta noite unha cousa. Este tema vai no repertorio da Panorama. Este ano vai no... Está prometido. Hombre, que menos. Iago, gracias de corazón. No, gracias a vos. Gracias de corazón porque eres un musicazo. Gracias a vos, Pero gracias a vos. sobre todo eres unha persona entrañable, formidable, No, que va. de verdad. Gracias de corazón. Gracias a Lito e gracias a Panorama que marcan o camiño. Xa non só en Galicia, sino fora. Nati, boas noites. Moi boas noites, María, como Dinos estás? algo do que é Lito. Que é Lito? Pois para min ver así a Lito é... Verdade, querémolo moitísimo e, bueno, pois unha honra estar aquí para facerlle esta sorpresa. María, estábamoslo falando... Que significa Lito para ti tamén, Diego Moreira? Pois para min é o máis. Eu vivo día a día con el, traballando, preparando proxectos e todo. Entonces velo así de emocionado a min, a verdad que emocioname, é impresionante. Que é unha pasada velo así, O falábamos, María, falábamoslo mentre estábamos argallando toda a historia, estábamos argallando aí, hasta estábamos escondiendo os panorámicos, porque estaban por aí, ui, que vai a ver Lito e tal. Estábamos falando e decimos, a ver, este home é moi difícil verlo emocionado, Conseguímolo, e conseguímoslo. Gracias a todos e cada uno que formáis Panorama por vir aquí desinteresadamente para estar aquí con este fenómeno líder das verbenas e para moitos de nós, como é no meu caso, tamén un referente. Así que gracias, Lito, por todo. Lito. Bueno, eu que teño a sorte de coñecerte tamén hai xa moitos anos. Moitas grazas tamén, porque sempre traballas con toda a ilusión do mundo, sempre é para diante, super fácil traballar contigo, estar ao teu lado é sempre garantía de estar cómodos, de estar ben. Así que gracias, porque aquí na Liga tamén faz o mesmo. Gustouche? Gracias a todos, gracias á Liga. Gustouche. E gracias a Galicia entera, e gracias a ti. Gracias a ti.